A Xunta impulsa a formación no ámbito pesqueiro para facilitar a remuda xeracional no sector. Están a desenvolver 79 formacións como o curso de mariñeiro pescador que se está a impartir en Portodosón. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, visitou na tarde de onte o porto de Portodosón, concretamente o curso de mariñeiro pescador que se está a desenvolver na confraría local. Trátase dunha iniciativa enmarcada ao programa de axudas á formación que impulsa a Consellería do Mar para reforzar a capacitación profesional no sector e o relevo xeracional. A formación é unha cara aposta da Consellería do Mar para fomentar o relevo xeneracional no sector marítimo pesqueiro que, bueno, como todo o sector primario, pois tamén sufre desa falta de man de obra, co cal pois fomentamos, creemos que a formación pode axudar tanto a incorporar a novos traballadores, xente moza ou non tan moza, ao sector marítimo pesqueiro e tamén pois a xente que xa está dentro, os pescadores, tamén a esa formación que lle axude un pouco a mellorar ou a promocionar dentro do propio sector. O día de hoxe, este curso ademais é moi especial porque aparte de pois o esforzo que fai a Consellería do Mar, que inverte ao ano pois máis de 12 millóns de euros en formación. É un proxecto que xorde da cooperación entre administracións, xa que están implicadas a Xunta e o Concello de Portodosón xunto á Confraría de Pescadores. A labor pois, de cooperación entre as distintas administraciones e as distintas entidades dá os seus froitos e traballamos xuntos para pois, afrontar os retos que temos por diante todos. Neste caso, ademais, súmase tamén ao apoio dunha ONG de Movemento pola Paz que tamén incorpora pois ese factor social, non? Esa traballo que fan con inmigrantes recén chegados pois aquí a Galicia e incorpora pois esa facilidade para as persoas que chegan de fora, con pois neste caso pois persoas que chegan de Senegal, de zonas de litoral, zonas que tiñan pois un ambiente pesqueiro. Poida acadar a titulación e os cursos necesarios para poder ser pescadores en Galicia. Villaverde sinalou que o relevo xeracional é un tema transversal e un reto que afrontan dende diversas ramas. O sector primario, sobre todo, está moi penalizado, tanto na pesca como na agricultura, como na gandería. Cada vez sufrimos máis ese envellecemento dos traballadores e a falta un poquinho de incorporación da xente moza. Decir que tanto as administracións como o propio sector facemos un esforzo moi grande para ter distintos liñas, a formación, axudas á incorporación de xente moza. Temos distintas liñas para fomentar ese relevo e animar a xente para que se veña ao mar. O que tamén impulsan coas 79 formacións que se están a realizar por toda Galicia. O patrón maior de Portodosón, Emilio Queiruga, apuntou que apostan por desenvolver cursos que demanda o sector. Dinos que teñen falta de xente, entonces nós decimoslle que os cursos que lles faga falta, que veñan á cofradía a apuntarse. Nós sempre vamos pola man polo Concello, entonces na página de emprego do Concello, entonces vamos un pouco unidos. Entonces, a ver, o son, a industria que ten é o mar, o sea, non temos moita máis industria que o mar. Entonces, nós o que temos que fomentar é a xente xoven para animalos de que do mar se vive e de que pode ser un futuro. A pesar de estar pasando por un momento crítico na actualidade, circunstancia que agarde mude no futuro. Firmamos o convenio con esta ONG, Movimento por la Paz, que plantearon o tema ese, e nós xa temos aquí, veñen moitísima xente de Senegal que veñen aquí a buscarse a vida, claro, pero o problema que teñen é que non están regulares, que non agora este curso, por exemplo, era exclusivamente para esta xente, pero ao final resultaron que bueno, pois moi poucos cumplían os requisitos. Eu creo que sí que desde as administracións se temos que facilitar a xente que ven e que falta que temos de traballo aquí, pois facilitalo un pouco. E agradeceu o apoio ás facilidades da Consellería do Mar. O alcalde do municipio, Luis Oujo, destacou a importancia de favorecer o relevo xeracional nun sector clave para Portodosón. Ao fin, o que necesitamos, non? Porque aquí a xente agora en Portodosón que se integre no mundo do mar non é fácil, non é o seu objetivo, entón ten que vir xente de fora e a verdade é que, como di o patrón, se non temos ese futuro xeracional, pouco podemos facer. Bueno, isto é unha oportunidade que nós já acabamos de falar con eles e dicirlle que se queren poden integrar, se queren poden participar e se queren poden ter un puesto de traballo de futuro.
e do que se pode vivir. Que non podemos abandonar o que é a nosa economía principal, non? E a verdade que se pode vivir desto, verdad, patrón? Se pode vivir desto, como decías, non? E entonces, bueno, pues, este é o que temos que luchar desde esa administración, tanto desde a autonómica como desde o Concello de Portosón o vamos a facer, porque é o noso futuro. O patrón maior de Portosín, Isaac Gaciño, puxo en valor a necesidade destas formacións para que a xente poda empezar a traballar ao mar, que é un oficio moi bonito, que podamos facer os reciclajes da xente que xa está traballando, que estamos indo avante con ello todo, e desde logo pois, a Consellería de Mar, o a Xunta de Galicia, especialmente o Concello, que nos bota a man en todo, e creo que podemos chegar, o mar ten futuro. Este curso, que finalizou hoxe, permitiu aos 13 alumnos matriculados adquirir os coñecementos teóricos e prácticos necesarios para o exercicio da actividade profesional no mar, cumprindo cos requisitos establecidos pola normativa vixente.